De novo a traxedia volve golpear a PO 308 o seu paso por Poio. Un home faleceu nun accidente de tráfico rexistrado nesta rotonda da avenida de Andurique. A vítima de 67 anos circulaba canda a súa dona nun ciclomotor. Por causas aínda sen esclarecer, un camión golpeounos. Foi unha forte colisión que, ademais do home falecido, deixa ferida grave a muller de 64 anos. Foi trasladada de urxencia en ambulancia ao Hospital Montecelo de Pontevedra. O sinistro tivo lugar contra as 12:20 desta mañá. Varios transeúntes contactaron cos servizos de emerxencias ante a aparatosidade dos feitos, relatando que a vítima e a acompañante permanecían tendidos na vía. Ata o lugar desprazouse a Garda Civil, a Policía Local de Poio e Protección Civil. O sinistro provocou o corte da circulación na zona, ocasionando retencións na contorna da Barca. Hai que ter en conta que esta é unha vía moi transitada, máis aínda a hora na que se produciron os feitos. Nestes momentos está aberta unha investigación para determinar as causas do accidente.